O Palmeiras se acertou todas as arestas con o xogador, e as bases con o clube ruso están moito ben encamiñadas para que ele chegue en xuño e se torne o novo pilar da nosa defesa ao lado do Gustavo Gómez e do Murilo Cerqueira. Vese pode. A xente avisóla atrás que esa movimentación estaba acontecendo nos bastidores e agora as materias están pipocando en todos os lugares, confirmando que o planexamento para a segunda metade da temporada envólvese na chegada dese xerife para dar aínda máis seguranza ao noso sector defensivo, que xa conta con nomes de peso como o Bruno Fuchs e o Artur Gabriel. A idea é ter un elenco extremamente cualificado para as fases decisivas do Campeonato Brasileiro e das Copas, e o Nino é visto pela comisión técnica do Abel Ferreira como a peza que falta para solidificar ese esquema que moitas veces exixe unha saída de bola con máis cualidade e unha imposición física maior nos duelos aéreos. Já voute contar detalles de como está a conversa con o Zenit e o valor que o Palmeiras debe desembolsar. Mas antes, para e pensa no tamaño dese elenco que esté contoando para 2026, con John Arias e Felipe Anderson voando pelas pontas, e agora un zagueiro dese nivel chegando para carimbar a nosa defesa. A situación do Fabiño tamén deu que falar nos últimos días, depois daquele vídeo que circulou do Sport Center, onde un garoto lá na concentración da selección brasileira foi pedir un autógrafo e mandou aquela pergunta marota se ele estaba voltando para o Palmeiras. O sorriso amarelo que o Fabiño deu e aquela resposta dicendo que está ben na Arabia Saudita deixou un rastro de dubidecante na cabeza do torcedor, porque a xente sabe como o mercado funciona, e cando o xogador non nega de forma vehemente é porque ten fumasa nese incendio. Na moral, o Fabiño sería o encaixe perfeito para ese medio de campo que hoxe teño o Marlon Freitas e o Andreas Pereira comandando as açóns. Mas o Palmeiras manteño sigilo total sobre cualquier sondaxe oficial. E por falar en medio de campo, o Danilo deu outra entrevista comentando sobre o cariño que ten pelo Verdán e como se sente un xogador moito máis pronto hoxe depois da experiencia na Europa e de estar atuando pelo Botafogo. Mas toda vez que o nome do Palmeiras surxe, el faz questón de resaltar que o clube foi o trampolín para a carreira dele. Ele non foi revelado aquí desde crianciña. O Palmeiras buscou ele para a base e ele estourou no profesional naquela espiña dorsal anterior que deu tantas alegrías para a xente. Mas o que importa agora é que o nome dele continúa sendo ventilado nos bastidores da Academia de Futebol como unha posibilidade futura caso algunha peza actual sexa negociada. E falando en negociación, segura esa información sobre o Alan, porque o negocio é pesado e os valores que chegaron da Inglaterra son de cair o queixo de cualquier palmeirense. O Newcastle estaría disposto a pagar 284 millóns de reais para levar o noso atacante agora no medio do ano, e iso coloca a diretoría en unha sinuca de bico absurda. Na moral, 284 millóns de reais é moito diñeiro para o futebol brasileiro, e se você tira os impostos e as comisións, aínda sobra unha montaña de diñeiro, algo en torno de 245 millóns de reais limpos para o clube investir. Con unha grana desas, o Palmeiras consegue buscar xogadores de nivel mundial para repor a saída, e aínda sobra troco para reforzar outras carencias do elenco do Abel Ferreira. Eu xa vou te dar a miña opinión sincera se eu vendería o Alan ou non. Mas antes a xente precisa falar do que realmente importa para a semana, que é o xogo de amañá contra o Gremio no Allianz Parque pelo Campeonato Brasileiro. Papo de palmeirense aquí, amañá, quinta-feira, día 2 de abril. A nosa casa ten que pulsar de un xeito diferente, porque o Gremio vai inferido e a xente precisa deses 3 puntos para disparar na tabela do Campeonato Brasileiro. A preparación na Academia de Futebol foi intensa durante toda a semana, e os auxiliares Andrei López, João Martins, Vítor Castañeira e Carlos Martiño comandaron os traballos con foco total na transición rápida e na presa na saída de bola do adversario. O Allianz Parque é un oso caldeirón, e a forza da familia Palmeiras ten que facer a diferenza desde o primeiro minuto de xogo para mostrar quen manda no gramado sintético. O técnico Abel Ferreira pode non estar no banco de reservas, mas a mentalidade que ele implantou nese grupo é de vitoria ao tempo todo. E o elenco está fexado como a comisión técnica para entregar unha actuación de gala a mañá a noite. É fundamental somar eses 3 puntos agora para dar tranquilidade para a secuencia da temporada e para manter o clima lá encima na Academia de Futebol. Sobre a reapresentación do elenco que aconteceu no último domingo, día 29 de marzo, o asunto principal foi a ausencia do Abel Ferreira, que viaxou para Portugal para resolver asuntos persoais e aproveitar ese período para un descanso mental necesario. Moita xente na imprensa comezou a especular sobre crises de ansiedade e presamo excesiva, mas o que a xente apurou é que o clube entende perfeitamente que profesionais de alto rendimento precisan deses escapes para manter a sanidade e a performance no topo. O cara vive o Palmeiras 24 horas por día, con unha presión por resultados que é desumana, e nada máis justo que ele teña ese tempo con a familia para voltar con a cabeza fresca e as ideas renovadas para o restante do ano de 2026. En cuanto ao patrón non volta, o João Martins e o restante da staff están cuidando de tudo como aquela competencia que a xente xa coñece,
e os treinamentos están sendo puxadísimos, con foco en fundamentos e posicionamento tático en campo reducido. E para que envío as imaxens do Gabriel Jesús treinando no CT do Palmeiras no último domingo, e xa saiu gritando que o homen estaba contratado, cálmala que o buraco é máis en baixo. O Gabriel é de casa. Ele sempre usa a estrutura da academia de futebol cando está no Brasil para manter a forma física e se preparar para voltar para Inglaterra. Mas non existe nenhuma negociación en curso neste exato momento para a volta dele. Ele ama o Palmeiras, a xente ama ele. Mas ele aínda ten contrato e mercado na Europa, e unha volta agora sería algo totalmente fora da realidade financeira e do planexamento actual. No futuro, quen sabe, mas por enquanto ele é apenas un ilustre palmeirense visitando a súa antiga casa e inspirando os garotos como o Luigi e o Riquelme Filippi que está subindo agora. Agora olla o que está acontecendo con o Paulinho e o Vítor Roque na fisioterapia e nos campos anexos da Academia de Fútbol, porque a dedicación deses caras é algo fora do común. O Paulinho está vindo de unha recuperación de unha fratura sofrida al ano mundial e está en carga dobrada de treinamentos para conseguir aguentar pelo menos 45 minutos de xogo en alta intensidade. O João Martins ya deixou claro en colectiva que ele aínda non está 100%, mas a evolución física dele ten sorprendido todo o núcleo de saúde performance, e a expectativa é que ele comece a ser relacionado moito en breve, tal vez non para o xogo de mañá contra o Gremio, mas para a partida seguinte. Ya o Vítor Roque está treinando con unha fome de bola absurda, porque ele quer convencer o Carlo Ancelotti de que merece unha vaga na selección brasileira para a Copa do Mundo. Ele está voando baixo nos treinos individuais, e a agresividade dele no ataque é algo que vai dar moito traballo para os defensores do Gremio amañá no Allianz Parque se ele entrar en campo. Ven comigo agora para nosa análise profunda do deseño tático que o Palmeiras debe apresentar amañá, e como o Abel Ferreira ou o João Martins están pensando ese time sen algunhas pesas daquela espiña dorsal anterior que xa saiu do clube. Actualmente o noso esquema base teño Carlos Miguel firme no gol, e unha liña defensiva que está gerando moita discusión positiva. O Agustín Giai parece ter gaño a vaga do Kelvin na lateral direita, por entregar unha consistencia defensiva maior. En cuanto ao Piquerez, continúa sendo o dono da lateral esquerda, a pesar do Artur Gabriel estar pedindo pasaxen con actuazoes moito seguras nos treinamentos. No miolo de zaga, o Gustavo Gómez e o Murilo Cerqueira forman aquela dupla que a xente confía de ollos fexados, mas con o Bruno Fuchs sempre pronto para entrar e manter o nivel lá no alto. O medio de campo é onde a mágica acontece, con Marlon Freitas facendo a protección e o Andreas Pereira sendo o cerebro do time, con unha liberdade de flutuación que deixa cualquier marcação maluca. O que eu andei analizando nos vídeos dos últimos treinamentos e do xogo contra o São Paulo é que o Palmeiras está testando unha variación onde o Piquerés fexa como un terceiro zagueiro en determinados momentos do xogo, dando liberdade para o Marlon Freitas subir un pouco máis ou para o lateral direito apoiar con máis seguranza. O Andreas Pereira hoxe é o noso eixo de ligación, e os números dele no campeonato brasileiro son asustadores, con 8 participacións directas en gols en pouquísimos xogos disputados. Ele xogando centralizado, permite que o John Arias e o Alan Elías ou o Felipe Anderson exploren as pontas con moita velocidade. O John Arias inclusive tense mostrado mortal cando corta para o medio e finaliza de media distancia, algo que a xente xa tiña comentado aquí no canal e que agora se tornou unha arma letal dese time de 2026. Na frente, o Flaco López está exercendo unha función moito interesante de ponta direita que flutúa para dentro da área, abrindo espazo para as infiltracións do Vítor Roque ou do propio Andreas Pereira. Eso cría un carrusel ofensivo que é moito difícil de marcar, porque os xogadores non guardan posición fixa e a troca de pases curtos envolve o adversario de un xeito que a xente non vía no Palmeiras a moito tempo. O Mauricio e o Lucas Evangelista tamén entran moito ben nesa rotazón, mantendo a intensidade alta durante os 90 minutos. É ese tipo de intelixencia tática que faz o Palmeiras ser o time a ser batido no campeonato brasileiro, e é exactamente iso que a xente quer ver amañá contra o Gremio. Papo reto agora sobre a xestán do elenco e esa proposta pelo Alan. Se o Palmeiras vender o Alan por 284 millóns de reais, a diretoría teña a obrigación de ir ao mercado e traser o Luís Enrique ou algún xogador dese mesmo quilate para non deixar o nivel cair. A gente sabe que o diñeiro en caixa é importante para a saúde financeira do clube, mas o torcedor quer títulos, e para gañar títulos, você precisa de craques en campo. O Alan é un xogador fundamental hoxe, mas por ese valor fica quase imposível segurar, aínda máis con o desexo do xogador de atuar na Liga Inglesa, que é a máis forte do mundo hoxe. O que você faría no lugar da Leila Pereira e do Anderson Barros? Vendería agora e reforzaría o time con o lucro, ou mantería o Alan até o final da temporada para garantir máis unha taza no armario? Deixa a súa opinión nos comentarios, porque eu quero saber o que a familia Palmeiras pensa sobre ese asunto tan polémico.
Outro ponto importante da preparación na Academia de Futebol para o xogo de amañá é a bola parada. O Vítor Figueiredo e o Larson ten treinado exhaustivamente as cobranzas de falta e escantello, porque xente sabe que en xogos truncados contra times como o Gremio, unha bola parada ben batida pode decidir os 3 pontos. O Carlos Miguel tamén ten traballado moito as saídas de bola con os pés, para facilitar esa transición que o Abel Ferreira tanto gosta. É un Palmeiras moderno, un Palmeiras que se adaptou ás mudanzas do futebol, e que hoxe colle os frutos de ter un elenco vasto e de moita cualidade técnica. Non temos máis aqueles xogadores da espiña dorsal anterior, mas o que temos hoxe é un time moito máis colectivo e con opcións de banco que mudan o destino da partida en poucos minutos, como o Ramón Sosa e o Emiliano Martínez. Vese pode. A xente está vivendo un momento único no clube, onde até a ausencia momentánea do técnico é tratada con profesionalismo e planexamento. Iso mostra a maturidade do proxecto Palmeiras para este ano de 2026. A xente non depende de unha única persoa ou de un único xogador iluminado. A xente depende do sistema, e o sistema está funcionando perfeitamente ben. Amañá, cando a bola rolar no Allianz Parque, o que a xente quer ver é a entrega total de cada un que vestir o manto albiverde. Queremos ver o Murilo gañando todas pelo alto, o Andreas Pereira axando pases que ninguén máis ve, e o Vítor Roque brigando con os zagueiros como se fose o último xogo da vida dele. É esa a esencia do Palmeiras que a xente ama, e é por iso que a xente gasta a voz e o tempo aquí falando do Verdown. Para encerrar ese xiro de informações e esa análise profunda, eu quero abrir o corazón con vosés sobre o crecimento do noso canal. Hoxe, cuarta-feira, 1º de abril de 2026, eu posso dizer con moito orgullo que o meu Palestra News se tornou unha empresa de verdade con CNPJ e unha equipe dedicada por trás das cámeras. Temos editores, contadores e unha galera que cuida das redes sociais para entregar o mellor conteúdo para vosés todos os días. Iso tudo só é posível porque vosés estaba aquí asistindo, comentando e compartillando o noso traballo. Eu manteño a miña jornada dupla, chego en casa cansado, mas cando ligo a cámara para falar de Palmeiras, parece que toda a enerxía se renova porque eu sei que estou falando con unha comunidade de xente do ben que ama o clube tanto quanto eu. Non é fácil manter a regularidade de 2 vídeos por día e aínda cuidar de toda a parte burocrática de unha empresa, mas a gratidão que eu sinto por vocés é o que me move. O Palmeiras é a nosa vida, e poder transformar esa paixón en un negocio profesional é un soño realizado. Estamos vendo tanta coisa ruína acontecendo no mundo últimamente, tanta briga e tanta noticia negativa, que ter ese espazo aquí para falar de futebol con respeito e paixán é un alento para todos nós. Eu tento sempre traser a verdade, sen inventar historias para gañar cliques, porque eu respeito o tempo e a confianza de cada un de vocés que se inscreve aquí no canal. Amañá eu estarei ligado en cada lance do xogo contra o Gremio, e na sexta-feira a xente volta aquí con o pós-xogo detallado e todas as repercusiones do que aconteceu no Allianz Parque. Se o Pauliño estrear, se o Vítor Roque fizer gol, se a xente asumir a lideranza isolada, tudo iso você vai acompañar aquí como aquel análise que só quen vive a arquibancada consegue facer. Obrigado de corazón por teren ficado comigo até agora neste vídeo longo e detallado. Iso mostra que insamos palmeirenses de verdade, que queren entender o que acontece nos bastidores da Academia de Futebol, e non apenas consumir noticias superficiais. Non esquece de deixar o seu comentario dicendo que ficou até o final, para eu saber que insamos fortes que acompañan todo o raciocinio. A opinión de vosés sobre a venda do Alan, a chegada do Nino e a ausencia do Abel Ferreira é fundamental para a xente continuar crecendo e trasendo discusións relevantes. Amañá é día de guerra. Amañá é día de Allianz Parque. Amañá é día de Palmeiras. Vamos juntos en busca de máis unha vitoria no Campeonato Brasileiro, porque o noso obxectivo é o topo, sempre. Un grande abrazo para cada un de vosés. Fiquen con Deus e avante Palestra. Se você aínda non vai inscrito, a hora é agora para non perder nada do que acontece no maior campeón do Brasil. Ative o siniño, deixe o seu gostei e faça parte desa familia que só crece. Valeu, rapaziada, e até o próximo vídeo con moito máis informações do noso Verdown.